O programa de celebracións da Semana Santa boirense arrancará o venres 8 de abril co pregón a cargo do bispo auxiliar de Santiago, Francisco José Prieto. Que el pregón se va a dar por el obispo auxiliar de Santiago de Compostela, don Francisco José Prieto Fernández, y es un honor para nosotros, para toda la cofradía, que pueda este señor dar el pregón, y los actos son los propios que se han llevado siempre por tradición aquí en Boiro. El viernes de Dolores está la procesión correspondiente en honor de la Virgen de los Dolores y la entrega de las medallas por parte de la cofradía a los nuevos cofrades. Será o pistoletazo de saída a unha semana repleta de actos litúrxicos e procesións, entre as que destacan a do Ecce Homo e a do Santo Enterro. Temos o Jueves Santo, o 14 de abril, ás 8 da tarde, a celebración da Cena do Señor, e sobre as 9 da noite, pois a procesión del Ecce Homo, Virgen de la Amargura y Soledad. E despois, o Venres Santo, o 15 de abril, ás 7 da tarde, temos a celebración da Pasión do Señor e a continuación, sobre as 8:45, a procesión do Santo Entierro. E o sábado santo, o 16 de abril, ás 9, misa solemne. Participaremos en esas procesiones el viernes de Dolores, el día 8, el jueves santo, en la noche, después de participar en la cena del Señor. Vamos a participar en esa procesión. El viernes santo, de igual manera, después de la pasión del Señor, pues tendremos esa oportunidad de participar, de acompañar a Jesús en el dolor, cargando esas imágenes, y que al cargar esas imágenes, pues también lo hagamos con cariño y con amor por Él. Os diferentes actos están promovidos pola Irmandade Cristo da Misericordia en colaboración co Concello de Boiro.